Bo día. Hoxe na Voz de Cortegada imos descubrir cada recuncho da nosa vida. Os nosos reporteiros están repartidos por Cortegada para amosarnos os recunchos máis fermosos deste lugar. Ao longo do programa conectaremos cos nosos reporteiros. Imos aló! Ola, eu chámome Miguel. E eu Edaia. Este é o noso colexio. Aquí os nenos aprendemos e estudamos. Antes era un CPI, pero ahora xa non. Solo quedamos 30 nenos. Aquí temos unha cancha de fútbol, aí temos unha multideporte e ali ao fondo unha de pádel. Eu son Milo. E eu son Aldar. Este é o noso patio. Soy Alfredo. E eu son Keila. E este é o noso areeiro. Eu son Nai. Eu son Ainhoa e esa é a nosa horta. Eu soy Toi. Eu son Carmen e esta é a aula de cine. Eu soy Juan. Eu soy Nación. Y este es nuestro comedor. Esta é a nosa biblioteca. Ola, eu chamo Xerai. Eu Hugo. Este é o Polideportivo Marta Midi. Está ao lado do colexio. Fai pouco remataron unhas reformas e para poder entrar fan falta unhas zapatillas especiais. Aquí xoga o equipo da Estrela o fútbol sala. Ola, eu chámome Noa. Ola, eu chamome Sara. Este é o Concello de Cortegada. Aquí veñe a xente a buscar papéis e documentos. Este concello atópase ao lado da nosa escola. Este é o camiño de Nocho Ribeiro. Por aquí vai camiñando a xente indo para Santiago. Ola, eu chámome Samantha. Esta é a casa de Fermín Bouza Brei. Ola, eu chamo Mantía. É un escritor moi famoso que viviu en Cortegada e escribiu un poema na Usenlleira. Ola, meu nome é Brandon e o meu compañeiro é Mateo. Esta é a Praza Buenos Aires. Aquí reunimos todos os veráns para tomar o chocolate caliente e ver unha película. Ola, eu son Xian. Eu son Nicolás, este é o río Miño. Este río pasa polo noso concello. É un dos máis importantes. E nel fanse deportes como kayak, esquí acuático, pesca e algunhas cousas máis. Ola, o meu nome é Paula. E o meu nome é Luca. Este é o balneario antigo. Antigamente neste balneario había bañeiras con aguas termais. Estas son boas para enfermidades da pele. Na planta baixa podemos ver cousas de Fermín Bouza Brei, un escritor importante que viviu en Cortegada. En la planta superior temos un restaurante. Ola, eu son Alex. E eu son Manu e imos falar
do Coto da Pena. O mirador, construído sobre os penedos, danos unhas das mellores vistas do río Miño. Foi construído para darnos unha moi boa vista no antigo balneario. Ola, eu sou Tiago e eu son Saúl. Estas son as augas termais. Por fora están feitas de pedras e dentro de baldosas negras. Estas augas curen enfermidades da pel como acné e feridas. Estas augas tamén saen a máis de 40 grados. Fora hai mesas para tomar algo. Ola, eu son Paula. Eu son Chloe. Este é o balneario novo. Aquí a xente viña a bañarse, pero agora están reformas. E así chegamos ao final deste percorrido tan especial por Cortegada. Unha xornada na que descubrimos recunchos cheos de encanto grazas ao gran traballo dos nosos reporteiros. Moitísimas gracias por acompañarnos neste viaxe. Despedímonos ata a próxima.